Os lobos volveron a atacar na comarca. Esta vez foi na parroquia de Pradeda, en Carballedo, onde unha manada de alo menos 3 destes cánidos devoraron unha becerra de 2 anos na madrugada do sábado. Isto foi o que deixaron despois do ataque a esta vaca a escasos 20 metros da explotación gandeira e da vivenda dos propietarios. Axentes da Consellería de Medio Ambiente confirmaron que este ataque corresponde sen dúbida aos lobos. Trátase do cuarto que se produce en apenas un mes ás reses nesta comarca. Os propietarios atópanse moi afectados polo ocorrido e non poden quitarse de enriba a preocupación de que se repita unha escena semellante. O que ves é impotencia, porque, nun principio, cando ves na tele e oes falar, pois dices tú, Dios mío, non, pero non te consterna tanto cando en verdade si che toca a ti, que sintes impotencia. E sentinme moi mal porque non sabía que facer, porque como nunca tuve outra atacada así con víctima do animal, co cadáver, e claro, a verdade é que te sintes mal, non sabes como reaccionar, non sabes o que facer. Que non estou en contra de caxa lobos, pero bueno, que si o pensas dunha maneira que si se podía evitar se alguén fixera algo de darlles de comer. De alguna maneira, nós en explotación normalmente morrenche animales ou tes que sacrificar animales que están sanos, que por cuestión dun accidente, por romper unha pata, é que eu penso que eses animales si se debían sanitariamente, con certificado en veterinario, si se debían poñer no núcleo por onde eles andan, para que non viñeran a atacar as ganderías así tan cerca. E claro, realmente imponche, tes medo, tes críos. Non sabes se mañá ao ir a un prado te encontrarás con outra menos, se non as encontrarás porque eles chas fixeron saltar os pastores e non sabrás onde andan, pois quedache moito medo no corpo. Puxéronse inmediatamente en contacto para denunciar o ocorrido ante as autoridades. Pese a que a denuncia pode levar a unha compensación por esta perda, o dano nunca se paga o suficiente. Un animal que agora estaba para enseminar, é unha perda moi grande porque os 2 anos que criache a becerra, eses é uns cartos. Agora, económicamente, é o que che iba a dar a becerra cando fora adulta, que se convertirá en mai, son outros cartos. Aunque en medio ambiente che día unha compensación, nunca vai ser o que a ti esa becerra che iba a dar. E despois outra cousa, que che van dar tarde mal e nunca, se é que che chegan a dar. Porque deso xa estou convencida de que ou será ou non será. Confiemos en que sí, non? Confío en que sí, pero, bueno, tal e como están as cousas, xa os gandeiros creo que xa a veces xa o económico xa... As novillas críanse habitualmente no exterior da granxa e no momento do ataque os cans fuxiron e aínda hoxe os animais sufren as consecuencias do ataque. As que estaban fora con ela están moi afectadas, están moi desconfiadas, vense moi estresadas, pero bueno, son novillas e espero que o recuperen, pouquiño a pouco, pero bueno, con ganas de non volvelas deixar fora. Luisa reclama para ela e para todos os gandeiros da zona que as administracións tomen medidas para alonxar a fauna salvaxe dos núcleos de vivendas e das explotacións. Confía en que se pode evitar de moitas maneiras que sigan propagando estes ataques pola zona. Nas últimas semanas tivo lugar outro que deixou outra vaca devorada no mesmo municipio. A pasada semana vimos outra que tivo que ser sacrificada non lonxe do polígono industrial Chantadino. E tamén en Taboa de Sabiñao se rexistraron nos últimos días casos semellantes.